Como todas as nosas anteriores casas, non era nosa. O Patronato Rosalía de Castro, creado en 1947, adquiriuna, restaurouna en 1971 e abreuna como casa museo en 1972. Convidamos a que nos acompañedes na visita. Moitas grazas. Sí, ya le. Yo. Esa es la primera. Rosalía e máis eu tivemos moitos fillos. Dous deles, Adrián e Valentina, non chegaron a vivir nesta casa porque morreron sendo bebés. Esta foto foi tomada na horta da casa, hoxe convertida no xardín polo Contrastas. E o ano 1884 estamos coas nosas fillas Alejandra, Aura, Gala e Amara e co noso fillo Ovidio, Xamelco de Gala. Nesta sala mostranse tamén outras imaxes moi coñecidas. Tens tamén imaxes das casas nas que vivimos, en Estraume, Santiago e A Coruña. A casa encontrase a biblioteca e a mesa escritorio, elementos fundamentais da nosa vivenda, xa que non esquezades, os dous éramos escritores profesionais a tempo completo. Xornais, artigos xornais, enciclopedias, libros de poesía, etc. As nosas obras enchen miles e miles de páxinas. Moi ben, esta idea foi estupenda. A ver, mira, Ricardo, sigue vení. Mirad para toda a... E vos distribuímos. Pasade vos aquí máis veces. Esta estancia era o centro familiar da casa, e onde se atopa a lareira. Como podes ver, era unha casa cas comodidades xustas para a época. Aquí tedes unha coraza, prenda tradicional dos labregos e tabliados do século XX que protexía da chuvia. Agora subiremos á parte alta da casa. Neste sobrado da casa atopamos, en primeiro lugar, un faladoiro de dobre asento enfrentado ao pé dunha ventá. Tamén podemos ver diversos cadros e obras artísticas, entre o que destacan o tapiz de Luis Seoane, máximo representante da cultura galega no exilio de Buenos Aires e fundador da coñecida marca Sargadelos. Agora imos ao dormitorio. Lembrade a famosa frase de Rosalía no seu leito de morte: abrid a fiestra que quero ver o mar. Ves en realidade o mar desde a ventana. Comprobade vos mesmos. Está marcada, Rosalía. Solo vivido un pouco. Nada, Rosalía amargada, nada. Moi ben. Moi ben. Aí, un aplauso.